A primeira etapa chegamos até Pontevedra. A primeira parada vai ser en Redondela. Temos previsto chegar ali ao redor das 11:30 da mañá. Son Miguel Ángel Vidal, pertenezo ao Metal, son afiliado da CIGA. Son un dos portavoces do tema da marcha a Compostela polo emprego. Dos motivos máis importantes é defender o posto de traballo, o emprego, que nos fai falta tantos novos e non tan novos. Temos un paro de xente dun 40% juvenil, sobre todo. Os motivos, decirlle tanto aos gobernos estatais como aos gobernos locales, pastasados abusos que nos están puteando constantemente. Unha cousa máis é intentar sumar, vamos facer a etapa en 4 xornadas, intentar que a xente se sume estas 4 xornadas, canto máis mellor seamos, e que nos facernos ver en Compostela o vindeiro día 3 nunha gran manifestación a nivel nacional. Son Marga López, traballo no Sergas, pero agora mesmo estou no paro biolóxico, que é unha lista de contratación que cando tes un ano traballado mandante 3 meses para o paro, se non te chaman en 3 meses. E bueno, de momento a miña situación tampouco é tan mala, pero vistas as perspectivas que hai de que pensan privatizar a sanidade, parte da sanidade, parte de servizos e tal, pois seguramente que o meu sector vai privatizar. Entón, sí que xa non habrá nin paro biolóxico, nin traballo, nin nada, porque seguramente quedaremos fora. Entón, xa non é só pola miña situación persoal, senón en solidaridade coa xente que vai quedar no paro eterno, xa que non a van chamar nunca. Eu son David Bautista Pazo, estou parado desde marzo, porque estaba aí traballando nos túneles do AVE en Redondela, que son os míticos estes das tuneladoras que salen en Vigo, e por ser dos poucos, por desgracia, que reivindicaban os seus dereitos e a súa estabilidade laboral, o sea, o que puña o contrato, pois non era ben visto na empresa, porque había moitos que podían traballando gratis non che van pagar, nin che van a dar o que che corresponde, non? E por reivindicar e conseguir moitas cousas, pois, ali, pois, compañeros do Chollo, pois, fundos que mandaron á calle últimamente. E, bueno, veño a facer a marcha esta, porque creo que o momento clave son todos, non? Pero que agora estamos nun momento que hai que reivindicarse, porque hai que salir á calle, decirle a xente, hai que situarse, decir que estamos aquí, non nos pisoteder máis, para que non se sigan non vendendo, que polo menos se venderan, pero estánse regalando os nosos dereitos como traballador, traballadora, e hai que reivindicalos e non deixar. Custou moitos anos, moitas vidas, incluso nos tempos máis duros, conseguir cousas e dereitos pois traballadores, como para que agora, porque a dous individuos lle apetece facer ganar miles de millóns, facer o que lle dé a gana, pois non podemos regalar todo iso que tanto traballo durante tantos anos deu conseguilo, non? Chámome Jesús, son deseñador gráfico e ata o pasado mes de outubro traballaba nunha empresa en Edicións Anosa Terra que promoveu un ERE extintivo que levou a maior parte da plantilla, nos botou á rúa, e neste momento pois estou no paro e veño aquí a esta marcha para reivindicar o dereito de todas e todos a ter un traballo digno na nosa terra. A situación do automóvil está moi moi jodida. Tantas empresas escapan agora por países deste, Portugal, etc. E o sector naval se está completamente rouzando o chan de todo. Os empresarios o que piden é axudas constantemente, non queren repartir os beneficios que tiveron en seu día. A banca é a maior culpable situación, xunto cos políticos que temos neste país gobernándonos, que nos levan a puta ruína. O señor Feijó, un dos maiores culpables que temos aquí, prométenos, e o único nos está dando polo cu constantemente. A cousa está moi mal. Bueno, o motivo da marcha pois é eso, as condicións laborais que se están presentando cada vez peores. Bueno, reivindicar pois que se fagan políticas productivas no país para xerar emprego dentro do país, que a xente non teña que marchar.
Bueno, que haxa que os problemas dos bancos, que sea unha banca pública galega, que non especule co diñeiro dos traballadores, bueno, pois toda a problemática de recortes sociais e laborais que se está levando a cabo agora polos gobernos da Xunta e do Estado. Bueno, pois eu chamome Ares, agora mesmo estou estudando. E bueno, con vistas a un futuro laboral pois moi negro pola situación de crise global que se está vivindo. E isto se ve moito máis pronunciado na mocidade. A primeira xeración de mocidade en perder dereitos en moitos anos. En Compostela reuniránse cos parados de Lugo, Ourense, Ferrol, Vigo e Pontevedra. Todos participarán nunha manifestación que xeirá ese domingo ás 12 de mediodía da Alameda e rematará na Praza da Quintana. E a reivindicar os dereitos que como traballadores e traballadores temos e que neste momento están sendo inculcados, tentando ser dilapidados por parte dos gobernos, tanto estatal, o Partido Socialista, como a complacencia e a pasividade do goberno da Xunta, do Partido Popular, que se están plegando as medidas neoliberais, se viñen da Unión Europea, da mão dos banqueiros e do capital, que non están facendo neste momento a xente nova ter que plantexarnos as posibilidades de marchar fora, buscar a vida noutra parte. Contra iso, a único que a arma que temos é a loita, a reivindicación, ou sairmos á rúa e denunciar toda esta situación, non quedarnos na casa, defender os dereitos que a clase traballadora ten gañado ao longo da historia a través do seu esforzo e do seu traballo e loita reivindicativa. É un compañeiro ali onde estaba eu, que tamén o votaron polos mesmos, cando foi daquela que nos empezamos a reivindicar, tamén se subiu o carro, votaron na calle, está máis chungo porque está casado con dúas fillas, a muller un traballo totalmente inestable, xa está por ETT de aquí de alá, ese gran invento da dereita chamado ETT, está, a verdad que se está pasando bastante canutas. A maioría dos meus colegas ou así están todos en paro, cada vez pois van aumentando, cada vez os títulos cada académicos ou así determinan menos o futuro laboral. Pois a marcha, seguimos de Vigo ás 8:30 da mañá, somos preto de 100 persoas, vais reincorporando xente polo camiño, agora dormiremos en Pontevedra a primeira xornada, logo en Pontecesur a segunda, en Milladoiro a terceira, e logo os 6 km que restan faremos o domingo pola mañá, que rematará nunha manifestación onde nos reuniremos todos, que saímos de varios puntos de Galiza, e bueno, unha concentración, unha manifestación que sairá da Alameda o domingo día 3.